Bueno, boa tarde a todos e a todas. A verdade é que eu non saio do meu asombro cada vez que escoito algún membro do goberno e fala do que ten feito por axudar un colectivo. E claro, que aparezca o Consello de Facenda aquí a decir o que ten feito dende a súa responsabilidade para axudar este colectivo e que isto sea un resumen de dúas accións, unha carta en marzo, esa carta é a carta máis utilizada nesta tribuna polo goberno para justificar a inacción que existe nos últimos tempos. Unha carta en marzo. E o seguinte que fixeron foi poñer na página web información. Sabe o que fixeron na página web? 4 botóns. 3 deles necesitan certificado digital. Que si para alguén como a min, que traballou de informático, facía páxinas web e que estou un pouco enferruxado, me costa acceder a esa información, imagínense para un pensionista retornado que ten que acceder a esa información que vostedes puseron na páxina web. Si un non ten certificado digital ou non ten DNI electrónico, xa non pode acceder a esa parte da información. E outro que puseron foi un botoncillo que poño información para descargar o documento de solicitude. Sabe que é eso? Un enlace ao BOE. Un enlace ao BOE do 28/11/2014. Eso é toda a explicación que vostedes fixeron. Un enlace a un boletín oficial. Non nos tome o pelo. De verdade, non nos tome o pelo. Vostede cree que eso é unha actitude proactiva para facilitar a situación destes pensionistas retornados? Non. Isto que é a demostración clara e evidente de como o Partido Popular ten unhas prioridades e a política é cuestión de prioridades. E vostedes decidiron facilitarlle a vida aos que teñen contas no estranxeiro. Decidiron amnistías fiscais aqueles que defraudan millóns de euros. Por certo, algún vicepresidente do goberno anterior con vostedes que incluso tiña contas en Gibraltar. Ese Gibraltar que de vez en cando utilizan vostedes para escurrir o bulto e resulta que os máximos responsables do Partido Popular tiñan contas en Gibraltar. Esa é a súa medida. Por un lado, axudar aos grandes defraudadores, ter encima da mesa a posibilidade de que se paguen sedes en negro ou ter a prácticamente todos, salvo un, os seus tesoureros imputados por cuestións monetarias. Esa é a realidade do Partido Popular. Pero que ademais, insisto que a política é unha cuestión de prioridades. Saben vostedes cantos dos inspectores de Facenda teñen dedicados vostedes para o grande fraude fiscal das grandes fortunas e grandes empresas? Un 10% dos inspectores fiscais. Un 10% para o fraude fiscal que supón o 70% do fraude, que é o das grandes fortunas e as multinacionais. Por tanto, queda claro a quen persiguen vostedes. Vostedes persiguen o cidadano común, a familias, pero non persiguen a aqueles que en realidade son os grandes defraudadores do país, aqueles que teñen as grandes cantidades, non só en paraísos fiscais, sino nesa enxeñería financeira que impide, en moitos casos, que neste país pague impostos que máis ten. Neste país está pensado o IRPF precisamente para que paguen impostos solamente dous tipos de persoas: os traballadores e as traballadoras, os pensionistas e as persoas que reciben algún tipo de prestación do Estado. Esa é a realidade impositiva deste país. Ademais, vostede fixo aquí unha imprecisión que, dende logo, como responsable de Facenda do país, a mí me preocupa. Dixo aquí que o IRPF era aquel porque todas as rendas tributaban. Home, por desgraza non é así. Non é así. Vostede sabe como a mí que hai rendas que non tributan no IRPF. Por certo, vostede sabe que hai un trato fiscal especial para os que estamos nesta Cámara que impide que unha parte importante do que nos ganamos tribute para IRPF. Por tanto, non é verdade esa afirmación que vostede dixo aquí. E para un máximo responsable de goberno é certamente triste que se fagan afirmacións que nisiquera son reais. E eu o que lle pido é que vostedes fagan unha actitude proactiva, que defendan aqueles que máis o necesitan. E non é casualidade, o Partido Popular e o Goberno decidiu nun momento que había que ingresar e foi a polos máis débiles, a polos pensionistas. E ademais agora continúan con esa labor de extorsión, porque se ben vostedes puderon devolver eses xuros, eses intereses e esos recargos cobrados a estes pensionistas de oficio porque teñen a información, o que sí fixeron foi mandar 650.000 cartas nestes días, ata xunio, para informarlles de que teñen que regularizar. E cartas que no seu texto e na súa literatura conteñen un linguaxe cando menos extorsionador que fai que a xente colla medo e paga o mellor cousas que noutras condicións non faría. Por tanto, eu lle pido esa dilixencia para aqueles que, por exemplo, cobran sobresueldos,
para aqueles que, por exemplo, cobran sobres en B ou para aqueles que están acostumbrados a asesorar de unha forma estrana as grandes multinacionais constructoras e despois se olvidan de poñer eso na súa declaración de bens, ingresos e demais. Lle pido a mesma diligencia e axilidade. Que casualidade que vostedes persigan o cativo e non sean capaces de perseguir o grande defraudador. O mesmo poderíamos falar do que pasa cando vostedes mandan inspeccións fiscais ás bodas, non vai a ser que haya un grande fraude fiscal nunha boda, e non os mandan aos partidos que se financian de forma irregular, como é o Partido Popular, que propio se está acusando de casi 1,8 millóns de fraude nesta situación. Pero que vamos a pensar de un partido que amparou durante moito tempo, incluso ao POU, ao Fondo Monetario Internacional, unha persoa que a día de hoxe está claro que pode ser un defraudador. Aunque tampouco é menos certo que os últimos responsables do Fondo Monetario Internacional non son xente moi de ben. Un está acusado de delitos sexuais, outro acusado de defraudar e outro acusado de evasión de capitais. Por lo tanto, no máximo organismo que controla a economía mundial resulta que había tres tipos ou tres persoas, tres persoeiros, que todos eles teñen algún tipo de delito ás súas espaldas. Eso indica claramente quen goberna este mundo e quen goberna este país. As persoas de, acostumadas a co cuello duro ser capaces de roubarlle a maioría social. Por tanto, nos nesta interpelación o que lle decimos é que non pode ser o goberno galego unha simple xestoría que utiliza unha páxina web para poñer 4 botóns supostamente para axudar aos pensionistas retornados e incapaz de decirlle ao goberno central que o que ten que facer é xustiza social e que, por tanto, tributen igual que o resto dos pensionistas e que, ademais, en todo caso, de tal forma, igual que teñen información suficiente para atacar públicamente a responsables de outros partidos que supostamente teñen algunha factura que vende o goberno de Venezuela e o din así claramente, teñen a información tamén para de oficio devolver eses cartos. Igual que deberían, de cando antes, poñer encima da mesa toda a información que teñen sobre a lista Falciani e explicar como é posible que vostedes se negasen a esa comisión de investigación no Parlamento do Estado para investigar eses máis de 700 persoas que están na lista de persoas que acudiron a amnistía fiscal e que non se sabe moi ben de onde viñan eses cartos. Pero claro, todo eso nun partido que no noso país ten un presidente acostumado a pasearse polas rías con narcotraficantes, dende logo deixa moi en cuestión cal é a súa labor inspectora e a quenes queren vostedes perseguir e a quenes non. Neste país se persigue ao traballador, ao pequeno autónomo, ao pequeno empresario, a persoa que non chega a fin de mes e ten que facer algunha chapuza para poder aí comer os seus fillos, pero non se persigue aquel que ten varios millóns de euros en Gibraltar e, polo tanto, pode, con eses varios millóns de euros, financiar campañas electorais das grandes organizacións políticas deste país. Nosotros vamos a apoyar seguramente a proposta que veña encima da mesa, pero lle pedimos que nos explique, aparte desas cuestións simplemente, digamos que burocráticas que fixeron, que ten previsto facer este goberno para mellorar a situación destes traballadores e destes pensionistas. E eu lle pido ademais unha cuestión a maiores que debería estar encima da mesa e que debería estar na proposta de moción que traian os interpelantes, aínda que non son eu nadie para decirles o que teñen que traer na súa moción, non? Pero eu creo que debería de alguén poñer encima da mesa como se restituen os problemas causados a estas persoas. Eu digo, os danos morais e os danos, por exemplo, físicos que tiveron estas persoas, pensionistas en moitos casos maiores que reciben na súa casa unha carta dicindo que teñen que pagar miles de euros que non teñen e que se non o fan poden ser embargados, como se compensa ese dano ofrecido a esas persoas? Como se compensan esas noites sin dormir? Como se compensan esas enfermidades ou esas medicacións que tiveron que recibir para superar esta situación de tensión? Eu creo que ese tamén hai que compensalo. E que ministros de Facenda absolutamente pouco empáticos coa súa cidadanía que provocan estas situacións deberán ter algunha responsabilidade. Por tanto, espero que vostede dé cumprida información sobre isto ou, en todo caso, nos diga si vostede tivo ni siquiera ben mirar como era esa información da página web para recoñecer que para un pensionista de 70 e moitos anos vai a ser moi difícil que utilice esa página web para ter información. Grupo Parlamentario Socialista, señora Gallego.